primeiras décadas do século XXI, 4 dos mellores homes do exército de músicos galegos que formaban un comando foron injustamente condenados como herexes do rock e renegados do funk. Non tardaron en fuxir e recluirse preto dunha decena de estudios por Galicia para gravar novas cancións recollidas no seu diario nocturno, Monarchy. Se vostede ten gana de festa e topa con eles, quizáis poida contratalo. Con todos vostedes, Mun Cresta!
sabedes quen somos? Somos Moon Cresta, vimos de Vigo e somos uns freaks. É así, esta canción fala un pouco deso. Chámase We Are The Freaks. Somos libres e somos freaks.
Obrigadísimos. Bueno, como vai soando a cousa? Non sei por que temos aí a Paco aos mandos. Un aplauso para él. Paco, vouche pedir un pouco máis de voz por dentro, por favor. Pelín máis de voz, miña. Isto chamase Watch Out.
Bueno, que tal vai todo? Seguimos entón presentando cousiñas dese novo disco que temos aí, Monary. Esto di así, chamase Future and Remembrances.
most suitable day. Maybe it's not the proper way, right way. Through the shoes you will find another place.